Entre as dunas e as lagoas atopamos un mundo discreto e vibrante, o das aves que escollen o Parque Natural de Corrubedo para criar. Aquí, cada niño é unha promesa. Cada canto, un sinal de vida que se renova ano tras ano. Hai case 20 anos, un equipo de ornitólogos recompilou datos sobre as aves nidificantes de Corrubedo. Agora, a investigación dá un paso máis. Incorporar tecnoloxía acústica para escoitar o que os ollos non ven. Falamos coas persoas que lideran este proxecto. Bueno, nos abordamos a caracterización da abundancia das aves no parque mediante dúas técnicas, unha basada en recorridos lineais, o que se chaman transectos, e logo fixemos tamén un conxunto de estacións de escoita que son métodos que teñen a utilidade de permitir a súa réplica no tempo e así poder coñecer cales son as tendencias locais, neste caso, das especies a medio e longo prazo. Os audiomods son rexistradores acústicos pasivos, digamos, que se instalan e que son unha ferramenta moi útil e moi interesante hoxe en día para o monitoreo de fauna que emite vocalizacións. Fundamentalmente é un método pouco intrusivo e logo permite o rexistro continuado, sobre todo en hábitats de difícil acceso. Detectamos por unha parte como especies non observadas directamente con observación visual, por unha parte as rapaces nocturnas, as estriciformes, pois curuxa, cárabo, en fin, hai todas as rapaces nocturnas, e logo tamén algunhas aves diurnas, caso, por exemplo, da lavandeira verdeal, caso do paspallás, a garza pequena. Respecto ao número total de especies detectadas en primavera, por tanto, potencialmente nidificantes, foron neste estudo reciente de máis de 80, concretamente 86, e no estudio precedente da década de 2000, pois foron algo máis de 70. O parque realmente ten un conxunto de flora e fauna valioso desde o punto de vista da conservación a nivel galego, e incluso diría español. Como especies máis destacadas eu mencionaría a pillara das dunas, especie vinculada fundamentalmente ao frente de praia e que ten aquí unha das principales zonas de reproducción a nivel galego, unha especie vulnerable que está no catálogo galego de especies ameazadas. Logo tamén destacaría o pernileiro, outra ave, neste caso vinculado ao cordón de dunas grises, de poboación moi reducida en Galicia. De feito está tamén do catálogo galego de especies ameazadas. No entorno de Vixán temos outra que é a garza pequena, un pequeno ardeido máis abundante que estas dúas anteriores, pero en todo caso tamén raro en Galicia e tamén, digamos, considerado como vulnerable no catálogo galego. A combinación de ambos enfoques multiplica o coñecemento. Os primeiros resultados amosan sorpresas, especies que cantan de noite, variacións na distribución e novos puntos de cría. Estes datos permiten afinar as medidas de protección e adaptar a xestión do parque ás necesidades reais das aves. Protexer as aves nidificantes e protexer o equilibrio dun ecosistema único. Se visitas o Parque de Corrubedo, camiña polas pasarelas, evita zonas sensibles e escoita o que a natureza ten que dicir. Porque cada canto conta, cada niño é futuro.